Este sábado 14 de maio disputarase nas instalacións da Sociedade Liceo de Noia a primeira edición do Open Nacional de Kickboxing Berberecho e Vila de Noia, organizado polo Club ITF. A actividade, que nace coa idea de continuidade, reunirá na localidade a uns 300 loitadores, chegados dende diferentes clubs de toda España. Será na especialidade de Tatami Sport, non se desenvolverá en riba dun ring, e 3 serán as modalidades en competición: Light Contact, Point Fighting e Kid Light. É unha disciplina, non ser en ring, é menos apasionante, é unha disciplina moi practicada e tamén moi espectacular. Practicanse as probas aquí, vanse facer as probas de Point Fighting, que é un estilo de karate para os que conocen o kickboxing, ben é un estilo como o karate, non? Que meten un punto, para esa competición, marcas o punto e sigue a competición hasta que remate, non? O que máis puntos marca, como é lógico, gana. Logo xa está Light Contact, que Light Contact é como en ring, exactamente igual, tempo corrido hasta que remata os 2 asaltos ou 3 asaltos nas finais, e depois Kid Light o mesmo, pero con patadas ao muslo tamén, vale, patadas baixas. Na competición tomarán parte varios loitadores do club. Un deles será Martín Iglesias, que conta con enormes posibilidades de facerse co triunfo, despois de proclamarse dobre campeón de España en Guadalajara. Vou participar nas 3 probas de tatami, Point Fighting, Light Contact e Kid Light. Veño este fin de semana pasado de ganar o Campeonato de España en Light Contact e Kid Light, as 2 probas de combate continuo, e entonces agora tócame un poquinho demostrarlo na casa, seguir con o nivel e non baixar, que vai haber igualmente xente de moi bo nivel, e tamén é unha oportunidade moi boa, tanto para min como para os nosos compañeiros, de poder pelear na casa con toda a xente que nos apoia normalmente. A realización deste campeonato é posible grazas á implicación da Confraría de Pescadores e tamén do propio Concello, principais patrocinadores do evento. Dende este último fan un chamamento a asistir. A entrada será de balde. A entrada deste evento vai ser gratuita, polo tanto, animamos a todo aquel que se queira chegar a animar a todos estes competidores que van a participar na proba o vindeiro domingo, pois que o fagan.